temos esa cousa mental, non? Que pasa por cuestionar a nosa existencia, o sentido da nosa vida. E iso é a cousa máis espectacular que ten un ser humano. Para que estou aquí, non? Sinestro total. Quiénes somos, de onde venimos, a onde vamos. Consciente ou inconscientemente, todas as persoas, ao final, somos filósofas, existencialistas e humanistas. Porque se teño inquedanza existencial, isto é humano, eu automáticamente son humanista porque eu preciso entender o ser humano. Unha sociedade chea de ruído fai-nos calar esas inquedanzas máis esenciais humanas porque nos ten enredadas no parecer, no ter, no facer. E o ser humano, de entrada, ben programado para ser. E na sociedade está todo o tempo, hai moito ruído na sociedade. Pódese vivir co ruído, tes que facer silencio dentro de ti. Hai que ir calando e desbotando todo aquilo que che quita enerxía que ti precisas emplear en ti. E justame a veces cando a vida che dá unha hostia grande e se produce un momento de silencio, é como se o teu propio cerebro colapsa e hai un silencio e ti hai tanta mensaxe social. Sal aí, haz que suceda. Mira, va, ponte guapa e sal bailar, ponte tal. Anímante a iso, non? Pero é que eu creo, é como, eu podo describilo así, hai como un momento de silencio, caiche o mundo encima, e aí é onde ti, desde ese vacío emocional, como eres un ser racional, e ti sabes que non che vai pasar nada, non vas morrer por quedar aí parada uns meses, tens que aproveitar ese silencio e falar para ti.